Imos falar de cine por derradeira vez antes de marcharnos de vacacións. Despois, en setembro, voltaremos coas crónicas cínicas, pero aproveitamos este programa derradeiro desta campaña 25-26 con Fernando Sampedro. Que tal? Moi bo día, Fernando. Moi bo día. Pois sí, estamos xa en portas, bueno, en portas non, estamos xa en plena canícula. Sí, xa empezou o verán. Sí, de feito espero que termine xa, non? Sí, que hoxe sexa o día con maior temperatura que podamos vivir este verán aquí na Coruña e alrededores. Pois vai ser porque estamos en 34, 36 graus. Cala. Pois por eso, espero que... É que eu levo moi mal o calor, a mí me derrita as ideas, xa sabes, os bombós nos derretimos ao sol. Eso dicen. Entón, pois claro, non levo nada ben, non, encima hoxe a noite de San Xoán, que cheira a sardillas. A mí me gusta. A mí non. Sí, son un vinagre. Antisocial. Non, é un día como hoxe, é destes días para quedarse na casa. Ou para meterse no cine fresquiño ás 10 da noite. Ás 10 da noite, xusto, cando está toda a noite a maxia do lume. De feito, se algún de cine, algunha sala lle dera por facer unha maratón de ás 8 da tarde, ás 8 da mañá do día seguinte, eu me metía ali a 12 horas no cine. Sí, pero me parece que casi ninguén... Por eso... Bueno, seguro que hai algún vinagres máis así como a min. Pero quizás o declive do cine ven un pouco deso que se perdeu esa maxia de ir ao cine, non? A mí me gusta, pero a maioría da xente non. Claro, mira, esta idea que estou dando eu hoxe, vale, é hiper mega minoritaria, ok? Imagínate, pois unha multisala das que hai aquí na Coruña, das pouquiñas que quedan, pois dedica unha das súas salas a facer pois unha maratón, pois non sei, de películas, se queres ti, veraniegas, ou que teñan o título verano. De surfeiros. Non necesariamente, verano. Pois mira, de repente el último verano. Por exemplo. De Joseph Leo Mankiewicz. Caramba, elixiches unha potente. A primeira que se me ocurriu, obra mestra. El largo e cálido verano. Tamén, con Paul Newman. Pois mira. E Joan Woodward, a muller. Xa temos dúas. Verano del 42. Verano azul. No, eso no, eso é un produto televisivo infumable. Sí, que para min sí. Nin de neno me gustaba. Que conste que ahora van a empezar a chamar plataforma de afectados por lo que acabamos de decir, bueno, porque a mí non me gusta. Pois que empecen a chamar. Cando morreu Chanquete non digo que aplaudí, pero pedía sí, que se vaya, porque casi. Que enterren xa de unha vez. Ademais soltaron o spoiler como unha semana antes. Sí, total. Daquela non coñecíamos a palabra spoiler, pero... Dice que morreu Chanquete, pois que o enterren, pero que deixen de dicirmo, non? Claro. Me acordo que compraba o teleprograma, Sí, señor. E bueno, pois claro, xa veu o domingo morre Chanquete. Madre mía. Pero hombre, vaya maneira de estropear o final. Claro. TP, que tiña uns premios importantísimos de televisión. Sí. De feito, se sigue publicando a revista. Sí. Contra todo pronóstico. Pero en papel? En papel. Ai, non sabía. Sí. Eu me enterei fai, non sei, 3-4 anos. Sabes que a mí me parece... E a día de hoxe, que a vexo nun supermercado todas as semanas. E digo eu, hoxe en día coa contraprogramación que hai, esas revistas son fiables? Porque coa contraprogramación que iniciaron cadenas como Telecinco, que teñan unha cosa prevista, que te metían outra, ao mellor esas revistas foron en declive por eso, non? Sí, home, evidentemente o formato en papel, desgraciadamente, a min que me toca de cerca por ser veterano redactor de revista física, non como é popular uno. Ademais tiñas unha tenda tamén, non? Tamén de cómics, sí. Bueno, tamén había revistas do xénero. O que dices, estás relacionado con medio. Sí, Steven. Bueno, sigo, de feito, pero bueno, ahora no lado, digamos, máis artístico, entre comillas. Bueno, no lado dos que escriben e non dos que distribuen. Exactamente. Bueno, pois claro, evidentemente, pois eso, calquer periódico che pode tamén decir nos seus números que a cousa vai para baixo ano tras ano, non? Pero bueno, mentras siga aí ese reducto, pero por eso fan falta a veces ideas que poden parecer absurdas ou rompedoras, pero que, aínda que sexan nun principio para unha minoría, basta que esa minoría teña un mínimo de repercusión para que o ano que ven, ti imagina, isto que me saquei da manga agora, pois hoxe pola noite poñer 6 películas nunha sala de cine relacionadas co verán, verano del 42, de repente el último verano, largo e cálido verano, o Colume, co el fuego. Tamén, el Coloso en llamas. En busca del fuego. Tamén, de Jan Cano.
Sí, Fuego de la venganza, de Tony Scott. Oh, pues sí, estoy buscando alguna que teña fuego, ¿no? Bueno, media dúcia de películas durante 12 horas, con seus descansiños e tal, para picar un algo. Vale, igual este ano pois iban 4, pero igual o ano que ven iban 20, din, oi, que boa idea. A O min que non me problema é gusta facelo nada aquí. a mí sabes? que non me gusta nada todo isto das lumeiradas e todo, ai, mira, me refuxo ali, estou fresquiño, como vexo unhas películas, e de maravilla. Quen sabe se funcionaría? Eu lle regalo a idea a quen queira probar, O que pasa é que en un entorno, unha comarca como a da Coruña, que como digo, a ser unha cidade pequena, este tipo de cousas, vamos a decirlo cariñosamente, frikis, para os que somos minoría que nos gustan cosas que non lle gustan a todo o mundo. Sí. Este tipo de cousas, se as fas en Madrid ou en Barcelona, pode haber, por exemplo, como hai en Madrid, tendas especializadas en cine, como creo que se chama Sí. 8 medio, me parece que é. Sí. Porque aí van a ter... En libros que ten moitísimos de cine de música, el Argonauta, por librería exemplo, El que decir, Argonauta. pero aí... En Barcelona Gigamesh, que sobre todo orientada a ciencia ficción, pero ten de todo. Pero, por exemplo, en unha cidade como esa, canta xente é friki no país, ou 1% da poboación, ou 1% dunha cidade como Madrid, sí que compensa. É dicir, vas a ter pois, unha grande clientela, ou 1% na Coruña ou na comarca, é moito menos xente. Sabes que tería máis éxito desta idea que estamos dando hoxe? Se o fixeran, por exemplo, tamén orientado a xente nova, noutra sala hai moitísima xente nova fando do anime, por exemplo, do anime, do manga. Sí, moitísima. É que tendo ordenadores e televisión non é, é máis fácil que podan acceder. Bueno, pero o que hai que venderlles é, como os festivais, é a experiencia de comunidade. É o que lle tes, que é o que venden a día de hoxe os festivales tamén, os sí, porque festivales de podes música. escoitar eu que sei, a Radiohead ou a... Bueno, Radiohead, se os escoitas e te durmes, pero... Bueno, cada un, como se chama, o Iron Maiden, podes escoitalos sí. en disco, en CD, en Sí, Spotify, e ver concertos en directo ou podes ir ao na Resurrection. túa mega pantalla Pero moita xente vai ao Resurrection sí, igual. claro. Pois sería unha maneira de vivilo así, ¿no? Sí, é que é o que venden comunidade, pertenencia. O ser humano necesita E pertenecer. experiencia, ¿no? Claro, necesita pertenecer a algo. Bueno, con pertenecer a min mesmo xa me chega, me Pois sobra. quen vería nos multicines as zonas de acampada durante 3-4 días para facer maratóns Hoy sería maravilloso, e logo food trucks e todo eso. Sí, sería maravilloso. Pero logo despois na sala non te deixan entrar coa comida dos food trucks, empezamos, ya la liamos. Bueno, pero que che deixaran entrar, home, claro. Bueno, hai que verlo. Vamos a falar con cos propietarios do multicine, coas empresas, a ver se... A ver se animan o ano que ven. Pero primeiro patentamos a idea. Nas datas señaladas, non necesariamente solo en San Xoán. Fin de ano, Sí. Noite Boa, Navidad... Patenta a idea antes de que xa quiten, Bueno, No vai a ser. esta mira, a regalo con tal de que me inviten a unha desas. Só pido si se fai barra libre. Xa pides moito. Bueno, don Fernando, aparte destas artefactos mentais que nos montamos, o que o gallá se cumprisen, Utopía. Como nos queda o panorama festivo? Máis aló de que haxa os blockbusters ou non que pode haber este verán. Está Ulises, por exemplo, estamos todos esperando Ulises. La Odisea. Sí, o Ulises 31, ¿no? Sí, Odisea de Nolan. Pero xa as comentáramos a semana pasada. Ti que recomendarías para este verán a unha persoa que, non sei, que indague en Ingmar Bergman, eu que sei, non? Bueno... Pero ti que recomendarías? Fresas salvaxes, que ao fin e ao cabo é unha road movie. No, Persona, eu recomendaría Persona No, mesmo. el Séptimo Sello, Fresas salvaxes. Séptimo Sello tamén. Esas. É pouco máis, Pero ti que recomendarías? Recomendarías Bergman, Allen, non sei? Home, postos a recomendar, pois evidentemente os grandes, Ford, Hitchcock, Howard Hawks... No, pero concréteme, non se me vale polas nubes. Dígame usted, pois eu concretaría isto. Que farías ti como cinéfilo este verán, por exemplo? É que eu... Revisitarías que? Pois, mira, que revisitaría? Pois, home, non sei. Nesa que... maratón que pedías... É que non me fago un planning tampouco. É que mira, esta semana, por exemplo, sen ir máis lonxe, sí, volvín a rever 3 películas diferentes, incluso de épocas, bueno, máis ou menos cercanas, pero diferentes. E que non teñen nada que ver unhas coas outras, máis aló de que as 3
podan ser boas películas. Bueno, tamén vin unha de estrea. Veña, vimos con elas, xa está. Primeiro a de estrea. El Instinto, película española. Sí, película. No, se non digo de que me suena moi raro sabe, bueno, é unha Deus sabe. No, é unha película pequena que a están intentando vender máis ou menos como para os fans, se che gustou La mesita del comedor, que foi ese pequeno hype de fai ora un ano. Bueno, pois esta a intentan vender, ainda que sexa outra historia, bueno, tamén de suspense, terror, con un chisquiño de comedia. A premisa tamén é sinxela, pois un arquitecto medianamente famoso e reputado, pois que sufre agorafobia e non pode salir do seu casoplón. A ver, claro, se tes ese casoplón eu tampouco sallo, Bueno, pois entón, por un accidente ou non, no que un home, un veciño, mata o seu can, se dá o atropela, se dá a circunstancia de que ese veciño, ademais, é adestrador de cans de caza. Pero lle comenta ao noso protagonista agorafóbico que poden probar a terapia para adestrar os cans nel para que poida superar a súa agorafobia, porque ademais ten un congreso importante, un par de semanas en Barcelona. E bueno, pois acepta o noso protagonista e a partir de aí, chan. Bueno, a ver, a película ten momentos, está ben interpretada. Mientras non este Mario Casas con todo cariño, pero que a última Z que vin del que me decepcionou moito Mario Casas, sí, bueno, Z é máis ou menos entretenida. Entretenida a película pero a interpretación del, de verdad, que sí, froxea bastante. Non sei se é sempre así, porque vira algún hai tempo. Mais ou menos. Eu vin tamén a de... De verdade, que me extrañou moitísimo. Como se chama? Con todo cariño lo digo, Mario, pero que se me estás escoitando ou me vas a escoitar, pero que me sorprendeu. E mellorou moito, nos últimos anos. Me sorprendeu moitísimo. Non pensaba eu que realmente parecía que le estaba lendo. Como se chama a outra que estivo nominado, incluso sí que ten Goya? Presencia, sempre que ten presencia. A que fai de ultra arrepentido, de ultra futbolístico arrepentido, non me sale o título, que tamén é de fai un par de anos. Pero del? Sí, ele é o protagonista, estivo nominado ao Goya. De fai 2 anos, que tamén a vin, home. A ver, non o fai mal, pero mellorou moito nestes últimos anos como actor, pero eu que distí, aínda lle falta ese puntiño de facer... Moi lejos. É moi lejos, efectivamente. Aínda lle falta ese puntiño para chegar a ser un actor convincente e carismático. É que claro, que me parecía que como que leía as frases e me sorprendeu moito. Tampouco é que me convencera moito Zaera nesa película, eso que Zaera era o que mellor o facía dentro da película, non? Pero me sorprendeu que realmente a película, o director desa película, non me acordo quen é agora, o director, non sei se el del Desconocido, pode ser? Dani La Torre, sí. Me parece que es. Sí, sorprendeu porque a mí el Desconocido sí que me gustou máis. É un bo director, Dani La Torre. Sí, pero aquí como que le faltou decir, oye, pero a película ten ritmo, é entretida. Sí, a película está ben. Que é do que se trata? O a protagonista, a ver, xa sabemos... Non é do que se trata. Xa sabemos que non é Bruce Willis, nin Jason Statham. Pero non é eso, pero que te rompe que cando a mellor algún dos actores o fai ben, o outro lea ou recite así de maneira plana e te corta pero con todo cariño digo, pero me sorprendeu. Este é un tipo de personaxe que intenta ser lacónico pero sin conseguirlo. No, e que el ademais é traumatizado e tal. As miradas del e o ton del está ben, pero a hora de falar o fastidiaba. Sí, un pouco, sí. Incluso Zaera, noutra época o doblaría, que Mario Casas. E de feito, a mí me lembra Banderas chegou a decir, é mellor que me doblen porque non estou facendo ben. Claro. E ganou nas películas en castelán. Non sei, a mí me sorprendeu negativamente, non? Por certo, que mencionei a Jason... Non digo que sexa malo como actor Mario Casas, digo que
non me gustou esa parte esta película. Imos seguir a cabo con El Instinto, xa que mencionamos a Statham, imos dar a noticia da nova película de Statham, que ten moita tela. Que Statham tampouco é un actor del método, pero cuidado aí, nesta casa o seguimos. Sí, non ten que ver, tamén Stallone. Bueno, pero Stallone é bo actor. Bueno, a veces. No, sí, bueno. Sí. Bueno, pois El Instinto, eso. Os protagonistas, que a verdade están espléndidos, Javier Pereira, no papel do agorafóbico, e Fernando Callo, no papel do adestrador de perro. Un actor característico, pero que o mismo fai de medio psicópata como aquí, como fai de marido calzonazos. Eso quere decir que é bo actor. Sí, claro que é bo actor. Ten un estilo moi recoñecible, moi del, non? Pero é capaz de facerte reír e o minuto seguinte de facerte pasar medo. Hai un actor que se chama Manolo Solo, que fai de malo nunha película na que sale Javier Rey. Sí. Que en Salamanca, ahora non me digas como se chama esa película, e é Manolo Solo o malo, é un malo que non te esperas, boísimo. A cara sí, Manolo Solo é bo actor tamén. É moi bo actor, sí. Logo tamén hai outros dos Manolos que saían na serie Entrevías, que era Manuel Tallafé e quen era outro, e Manolo, bueno, non me sale ahora. Esta cabeza miña que imos saltando de un tema a outro o cal demostra que non temos guión previo. Aquí te pillamos, se nota que eres erudito e que sabes, porque as preguntas veñen sin preparar, Non, xa. Aquí que saiban vostedes que aquí Fernando San Pedro non estudia antes de vir ao programa. Todo o que saben e todo o que escoitan que Manolo sabe... Caro. Manolo Caro e Manuel Tallafé, que Manolo Caro é tamén bo actor, a mí me gusta. Sí. Fan unha boa parella na serie Entrevías, por exemplo. Bueno, tamén son dous característicos ou secundarios eternos que mira, pois que xunto con Manolo Solo xa temos unha tripleta de Manolos Manolos de calidade. Igual que aquí temos os luns, a tertulia dos Fernandos, pois sí, señor. Bueno, El Instinto, película española pequena, suspense, terror psicolóxico, chisquiño de comedia, non máis spoilers. Se pasa un bo rato, cortiña, hora e media, xustiña. Pois, a ver, se vos gustou, eu me quedo con La mesita del comedor pola súa proposta máis rompedora, non? Pero están, digamos que non ten xa cerca do final un pequeno plot twister, un pequeno xiro, pero non é tan espectacular como que dá orixe a La mesita del comedor, non? Pero este cine español que pasa moi desapercibido, lonxe de Almodóvares e demais tonterías que hiper mega promocionadas que non valen pa nada. Pedro, bons días, benvido. Entón, pois, eu prefiro botar unha ollada a este tipo de películas máis de nicho, máis de xénero, pero que soen estar feitas por xente que realmente non ve o cine como un negocio, ve o cine como algo artístico. E fai o que pode, o que sabe, o que lle deixan. Entón, nese aspecto, chapó. Ves, aí non estou de acordo con que Almodóvar... Outra cosa é que faga negocio, pero non estou de acordo con que nel non o oriente artísticamente. Outra cosa é que me guste o que fai e que este de acordo, pero que non oriente o que é o de torero. A mí, bueno, sí, vale, que logo a mí non me transmita, pero non creo que a súa intención sexa só negocio. Hoxe en día o é, pero a mí me parece que... No, cando fixo Pepi Lucibón e outras idiotas del montón, pues evidentemente non. Pois esa era divertida, home. Ese é un dos maiores truños da historia do cine. Sí, non a volvería a ver. Xunto co 90% da filmografía de Almodóvar, calquera delas é susceptible de entrar en calquer top de maiores bodrios da historia do cine. Prácticamente todas elas. Pedro, benvido a nosa lista negra. No, é membro honorario, presidente, como se fora da academia, vamos. Vamos con outra recomendación. Decías, o que viste estes días. Veña, sí, máis brevemente, porque senón estamos aquí en setembro. Vale, 3 revisións decía, 3 películas diferentes. Veña, así express, rápida. Unha road movie das mellores de todos os tempos, polo menos para min. Carretera asfaltada en 2 direcciones, de Monte Hellman,
Sí, señor. Por eso xa de cine Do de ano culto. 71. Ollo, Tulane Blacktop. Monte Hellman, bueno, director saído da factoría de Roger Corman, protagonizada por dous, no seu único papel, por dous cantantes, máis dous primeiros espadas desa época, eran noviños, James Taylor, Dennis Wilson, batería dos Beach Boys, que ten o honor de haber sido anfitrión, de albergar na súa casa a familia Manson, a Charles Manson e compañía, sí, estivo relacionado con eles, porque non sabía... Por eso decía sonoro así con movendo, pero eso non o viron os ointes, hacía así con comillas, non? Pero sí, Dennis Wilson tivo na súa casa a parte da familia Manson antes de que cometeran os asesinatos de Sharon Tate. Tivo sorte de non telos moito tempo, non vai ser que se quedaran e empezaran xa de feito, a oír voces, en Érase unha vez en Hollywood, a película de Tarantino, que aí sale un actor facendo de Dennis Wilson. Sí, señor. Co cual, bueno, pois no seu único papel como actor de verdade, aquí ao lado de James Taylor, pilotando ese... Carretera asfaltada en dúas direccións. Ese Chevy Corvette de... Bueno, a historia é ben sinxela, pois dous buscavidas, digamos, que son Taylor e Wilson, que se ganan a vida facendo carreiras ilegais por Estados Unidos, pois ata que encontran, digamos, a horma do seu zapato, enemigo que, bueno, xa está, que é Warren Oates, sí, o gran Warren Oates, no seu GTO, e aparte é que non teñen nomes. Vai cochazos, Sí. E aparte, o sea, que pasan furios, pero de verdade. Eu creo que é foi unha gran influencia para The Fast and the Furious. Pero de verdade, sin palomitas. Pero claro, hai que trasladala á época, anos 71, o post-hipismo... Poucos anos antes de Easy Rider, poucos anos despois de Easy Rider. Un par de anos despois, que Easy Rider xa marca o final da época hippie. Bebe de aí un pouco. Entre Easy Rider e o infame concerto de Altamont do Rolling Stones, tal, donde morreu un fan, marcan o final, o punto final da era hippie. Logo chegou o post-hippismo, do que esta carreteira asfaltada en dos direcciones, pois aínda é un exemplo desa América post-hippismo, non? Vale, pois xa digo, para o meu gusto, unha das mellores road movies de sempre, con un reparto estelar único. Se pode decir que único porque non volveron a facer máis papeles protagonistas nin James Taylor nin Dennis Wilson. Eso por un lado. Por outro, pois saltamos ata o ano 79 e despois da bueno, iba a decir a mellor versión, empatada coa de Don Siegel de La invasión de los ultracuerpos. Sí. La de Philip Kaufman con Donald Sutherland e aquel famoso final abrindo a boca. Bueno, a mellor non ten razón. É que a de Don Siegel, a de Don Siegel é a mellor. Vimos deixalas nun empate. E a de Philip Kaufman aporta moito tamén. Pois a seguinte película de Philip Kaufman foi The Wanderers, Las pandillas del Bronx, aquí el traductor, sí. Enhorabuena. Locíos, sí. Sí. Bueno, pues precisamente é que va de eso, nos retrata a vida cotiá de uns rapaces novos que forman parte dunha pandilla chamada The Wanderers, que son, a verdade, bastante pringadetes, e a súa relación, bueno, o que pasa día a día coa a súa relación coas outras pandillas, a de skinheads. O sea, andase dando palos todo. Claro, básicamente como rebeldes, pero antes. Home, está mellor Rebeldes, a de Coppola. Pero ollo que non ten que ver con The Warriors, que no, The Warriors é de Walter Hill, magnífica película tamén. Pero é outra cousa. É outra cousa, esa era un thriller nocturno, esta é máis ben unha especie de o que hoxe se chama un coming of age, non? Bueno, de crecemento, aínda que se desenrole. Sí, porque a outra é de acción. Sí, a outra é de suspense, unha persecución dunha banda a outra. É máis de acción que... Claro, enorme Walter Hill, ¿no? Como sempre. Bueno, pues The Wanderers, un pouco seguindo a estela de American Graffiti, por exemplo. Ese tipo de películas cunha banda sonora. Esta está ambientada en 1963, nos meses anteriores e posteriores ao asesinato de Kennedy. Bueno, unha música da época, apropiadísima. E, bueno, pois unha película que se deixa ver bastante ben, na que incluso ten momentos
digamos, psicotrópicos que parece que Philip Kaufman os rescatou de la invasión de los ultracuerpos. Parecen tomas que lle quedaron a él fora. Como en Blade Runner que colleron cosas de Legend, ¿no? Exacto. Non foi ao revés, en Legend de Blade Runner. Sí, é verdade, é verdade. No, que al final o de Unicornio meteu anos despois. Bueno, sí, tamén. Porque na metraxe original non ia o de Unicornio. O sacou de algún lado. Sí, bueno, pero en Legend había unicornios, sí. Bueno, esa por último, pero non menos importante, pois a segunda película, porque a primeira é moi descoñecida, que é frouxiña, que se chama The Loveless, salía Willem Dafoe aí todo encuerado nunha moto. A segunda película de Catherine Bigelow foi Near Dark, Los viajeros de la noche, cerca de la oscuridad, aquí en España, Los viajeros de la noche. Un filme que a min non me chamou moito a atención, pero que é considerado de culto. Sí, é unha especie de road movie tamén. Con Adrián Pasdar. Adrián Pasdar, sí, ahora famoso por facer voces de dibuxos animados, sobre todo de superhéroes de Marvel, nas series de animación. Bueno, unha carreira discreta, pero actor olvidadísimo, pero que sí ten un papel un rol destacado como eso, como doblador de voces de dibuxos animados, sobre todo de superhéroes. Nas series de Marvel, pues dobla, entre outros, Iron Man, na versión original en inglés. E bueno, pois Adrián Pasdar, Lance Henriksen, Bill Paxton, impresionante. Sí. Bueno, Janet Goldstein, era a Vázquez de Aliens, de James Cameron, a Machota. Sí. E bueno, pois unha pequena volta de tuerca ao xénero vampírico en formato pseudo road movie, que eu levábanos sin verla e dixen, a ver que tal envelleceu. Home, impactaba máis no seu día, pero bueno, envelleceu francamente ben. O que pasa é que dende entón vimos xa 1001 voltas de torca ao xénero vampírico. Pero bueno, esta sigue tendo validez e, por suposto, é moitísimo mellor que calquer película que fixo Catherine Bigelow neste século, que vai acumulando coñazo tras coñazo. Como se dice en galego eso? En galego, como se dice coñazo? Turra. Rollo patatero. Efectivamente. E con esta e un bizcocho hasta el septiembre, el día 8. Vale, tómate a palabra. Fernando San Pedro, Crónicas Cínicas, felices vacacións. Bueno, vacacións, como decían en las líneas federales, vacaciones los es mejor trabajar. Eso, bueno. Pues yo prefiero cogerlas, ¿eh? Además, mira, oye, o dixen así a voleo, pero é que o 8 de setembro é martes. Non, xa. Pero o dixen a voleo, Bueno, ao mellor o tiñas aí preparado. Non, aquí non hai nada preparado. Fernando, moitas grazas. É un placer. Falaremos da renovación do contrato e volveremos ese 8 de setembro, pois que supoño que igual xa vimos os blockbusters do verán, aí ese duelo Spielberg-Nolan. Vamos a rajar ben. E da última de Almodóvar tamén. No, esa eu polo menos non. De Almodóvar é como outro que te gusta, o de Unha batalla tras outra. Paul Thomas Anderson, en serio, porque non volvo. Señores, hasta aquí hemos llegado. Paso ben no verán. Gracias, Fernando. Eso sí, se intentará. Apertas.